temos todo tipo de aspectos, non? Mas hoxe o que nos toca falar é certamente no contexto actual. No contexto actual o tempo ensina que hai ás veces erramos e ás veces compra aprender dos erros para mellorar. Aprender, por exemplo, que hai edificios que ao principio cun criterio estético únicamente calificamos de feísmo, pero que dentro deles se fai vida, se leva a cabo un uso social determinado e, polo tanto, cómpre ter en conta precisamente esa vida que a cidadanía lle dá ou lle quere dar a un edificio vilipendiado por un criterio, ás veces, formalista ou estético, que cómpre, desde logo, no noso entender, agora mesmo, desterrar. Sobre todo, tamén, porque perseverar nos erros é o que fai o noso entender, por exemplo, a Xunta de Goberno Local do Concello Compostelán, cando 4 de decembro de 2014 fala sobre a Casa da Xuventude, propón a demolición da edificación facilitando a accesibilidade ao Parque de Belvís. Prodúcese así, o noso entender, unha justificación errada. É dicir, para acceder ao Parque de Belvís non é preciso derrubar o edificio, porque, de feito, o plan especial do casco histórico xa contempla unha posibilidade alternativa no espazo colindante. Se hai que actuar na Praza do Matadoiro, actúese para favorecer a accesibilidade das persoas con diversidade funcional, para todas as persoas, para que podan acceder ao parque a través dunha entrada ben acondicionada que permita a convivencia cun edificio tamén acondicionado de forma digna para o seu uso sociocultural, para que a cidadanía, a veciñanza do barrio poda aproveitalo. A proposta do Concello, ademais tivemos ocasión de ollar a simulación, para o noso entender atenta contra a noción de espazo verde natural, espazo de hortas, parcelaria, e suporía a canalización do río, ademais, é unha intervención para nós na praza excesiva. Creemos que, como dicíamos, hai alternativas para un acceso que combine precisamente o uso de edificio para a veciñanza e para unha entrada ao Parque de Belvís non demasiado abusiva como é o plan que se proxecta desde o Concello. Ademais, as alternativas que se ofrecen neste contexto actual, o que a cidadanía se lle di que non hai diñeiro para servizos sociais, que non hai diñeiro para certas modalidades de transporte, que non hai diñeiro para facer determinadas arranxos de rúas, que non hai diñeiro, etcétera, etcétera, pois resulta que preténdese derrubar. O derrubo en sí está orzamentado en 165.000 euros, 500.000 euros é o que orzamenta o Concello para intervir na praza e facer a apertura de 4 metros de amplo ao Parque de Belvís, e logo está o propio patrimonio do edificio actualmente en pé, calculado, valorado nun 1 millón de euros. E logo tamén hai que calcular o patrimonio inmaterial, porque ás veces olvidamos de que nos habituamos a usar os espazos que, por un criterio estético, algúns califican de feísmo, pero que é como cando saen esas fotos de xornal unha casa dunha persoa que é calificada de feísmo, sin pensar que nesa casa viven persoas e que hai vidas humanas que se fan aí e que fan o seu proxecto de vida. E, polo tanto, nos entendemos que un criterio estético non se pode impoñer o uso social dun barrio, dunha veciñanza, que o que reclama é ter precisamente espazo para facer a súa vida en comunidade e o que reclama simplemente que ese edificio este acondicionado. O que sí, nos defenderemos esta iniciativa, polo tanto, e entendemos que é necesario, ademais, investigar por que tanta premura, por que o cambio de uso e por que non se respeta o plan especial do casco histórico. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señor Ron. Grupo Parlamentario Popular, señor